Muy buenas tardes a todos y a todas. Muchas gracias por estar aquí. Gustaríame hacer una pequeña introducción para encadrar de algún xeito estas jornadas que comenzan hoy alrededor de la obra, digamos, literaria de Antón Patiño. Para mí era imprescindible hacer una exposición de Antón Patiño. Tiñamos efectivamente que considerar todo ese trabajo que está alrededor de su pintura, mergullado con su pintura, que son los textos, las obras que publicanse, que están feitas no solo para mirar, sino sobre todo para leer. De feito, a idea das exposicións é que as exposicións poidan ter unha vida, unha vida ao longo da súa exposición, do tempo de exposición, e ao mesmo tempo que non sexan só visuais, sino que conteñan elementos de discusión, de debate, desa presencialidade que hoxe pola pandemia está de algún xeito en un certo risco, ¿no? Ou en unha certa fragilidade. A idea de construir ao redor da exposición toda unha serie de conversas é, máis que nada, o propio concepto da exposición. Temos que entender que non son actividades paralelas, sino que forman parte da exposición. E a exposición contén estes encontros como elementos indispensables tamén para coñecer a figura complexa, poliédrica de Antón Patiño. Precisamente a idea que estivemos comentando desde o principio cando comenzamos a falar da exposición, fai xa casi 5 anos que comenzamos a falar dun proxecto de exposición no CEGAC, pensábamos precisamente de facer unha exposición non só pictórica, sino tamén unha exposición onde estiveran presentes eses aspectos. De feito, no propio percorrido da exposición hai unha sala, un espazo onde atópanse toda unha serie de elementos de papel publicados, algunos publicados, outros son fotografías intervidas ou proxectos, bocetos de cartaces, proxectos de carpetas, colaboracións con outros, con grupos musicais ou con poetas, finalmente estudos, ensaios, poesía, esa vertiente de creación literaria que non se pode poñer con unha etiqueta. Polo tanto, hoxe comenzamos a vida desta exposición que estivo precisamente acompañou a pandemia no sentido que precisamente cando tiñamos que inaugurar o día 13 de marzo foi o día que pechou este museo. Polo tanto, de algún xeito, todo estivo en paralelo a eses acontecementos da pandemia. Penso que non é tampouco casualidade o título Caosmos, non? Que é un título onde está o orden e o desorden. Ben, a partir de hoxe, hoxe temos unha conversa ao redor do cómic Esquizoide, publicado inicialmente nos anos 70, que foi republicado este ano pola editorial Elvira, e acompáñanos o seu editor Xavier Romero, editorial Elvira, coñecedes que é unha editorial de Vigo, e naturalmente nos acompaña o artista Antón Patiño. O día 2 de outubro
podremos organizar a conversa que non tivo lugar o 13 de marzo, o pasado 13 de marzo, que era o principio da exposición, o punto de arranque da exposición, que era a conversa entre Alberto Ruiz de Samaniego, o comisario da exposición, Antón Patiño, máis eu. O 8 de outubro tendrá lugar unha intervención de Fernando Castro sobre os ensaios publicados por Fórcola, por Editorial Fórcola de Madrid, ensaios de carácter estético, de carácter plástico, de Antón Patiño. Máis adiante, a finais de novembro, o día 29, terá lugar tamén, unha conversa sobre a segunda parte do Libro dos Lugares, que é unha obra que xa se publicou fai unos anos e que neste momento, no ano 2020, se publicou moi recentemente, fai realmente unos meses, poucos meses, o segundo volumen, a segunda parte deste Libro dos Lugares. E, finalmente, no mes de decembro, tendremos ocasión tamén de poder participar nunha conversa entre Xavier Seoane e Antón Patiño ao redor dun libro titulado Atlántica, Mirada Atlántica, que sairá neses días. Máis adiante, como peche da exposición, temos pensado unha actividade de carácter poético que, de algún xeito, pecha non só este ciclo, sino tamén a propia exposición, previsiblemente ou no mes de decembro ou no mes de xaneiro, que é cando pechará a exposición. Por lo tanto, quero insistir precisamente en que todas estas actividades forman realmente parte da exposición. Temos que considerar que as exposicións son moito máis que ese aspecto visual, son tamén ese encontro co público, encontro co artista, discusión, esa discusión ao redor das obras, dos libros, dos feitos que conforman a nosa realidade. Sen máis, vou pasar a palabra a Xavier, tamén para que nos poida falar de como comenzou, como surxiu tamén esa idea de republicar o cómic do Esquizoide. E tamén gustaríame que puderades contar a historia de ese cómic, que, por certo, é unha peza que está na exposición permanente do Reina Sofía, na parte que corresponde a eses anos 70-80. Moitas gracias, Santiago. Bueno, gracias por acompañarnos esta tarde. Represento aquí a Editorial Elvira, que ten como dúas partes, que si se complementan, si fan un corpo dunha editorial, con un proxecto moi definido, ¿no? Esas partes chamanse Editorial Elvira, que leva unha parte das publicacións, e outra parte que se chama Fosfatina, que se encarga máis destas tarefas dos cómics e dese mundo tan amplio, ¿no? Editorial Elvira é unha editorial que neste intre ten como moi claro, ¿no?, os seus objetivos e o seu proxecto editorial, ¿no? Como nace Esquizoide? Esquizoide nace dunha conversa con Antón. Antón xa publicou con nós o libro Dos Lugares, a primeira parte, e ahora anunciaba Santiago que hai unha segunda parte que xa está aí, que non é realmente unha segunda parte, é unha continuación do libro Dos Lugares. Entón, como vos decía, nunha conversa con Antón surxe a posibilidade de recuperar un cómic de referencia que é Esquizoide, non? Xa digo que a editorial ten moi claro o seu proxecto e nos pareceu algo pois ilusionante. Recuperar Esquizoide, un cómic rompedor no seu día, publicado nunhas épocas difíciles.
que volver a ver a luz ahora pues fue una ilusión tremenda, sin duda, nos pusimos a trabajar dentro de un minuto o un, ¿no? Yo personalmente estoy pues muy satisfeito de cómo ha salido Esquizoide, cómo es ese cómic que tenemos ahí, pero sobre todo, yo conocía Esquizoide, pero tengo que decir la verdad, hasta que me paré y moito máis escoitei a Antón falar deste cómic, se me pasaban de largo moitísimas cousas, ¿no? Teño que decir que aún hoxe, despois de estar traballando con él unos meses, estar familiarizado co cómic en sí, todavía estou comprendendo cosas do que nos di Esquizoide. Para min, o mundo en general, o mundo patiño, ¿no? Como digo eu, é todo o mundo, é todo un grupo de cousas que non é unha sola, que se van complementando, ¿no? Non deixo de asombrarme con Antón Patiño como artista, como escritor, como persoa tamén, porque ahora que lle coñezco moito máis ao paso do tempo, ¿no? Teño que decir, como anécdota, que creo recordar, non me lembro ahora, pero nosa relación viene un pouco por unha persona en común que era Carlos Oroza. E creo que por aí eu conozco a Antón Patiño, ¿no? Cada vez que voy coñecendo máis dese mundo que Antón Patiño, pois vaime asombrando e gustando máis. Creo que Esquizoide, non sei como calificar moi ben o cómic, creo que é algo rompedor e, sobre todo, é algo totalmente diferente, ¿no? Despois, cando escoitemos a Antón e cando nos siga contando como nace Esquizoide, que nos quere decir con él, pois comprenderedes que, bueno, moitos de vos o conocedes, o coñecíades, o mellor, moito antes que eu, pero me parece unha obra de referencia, sobre todo me parece unha obra, un cómic de referencia. E sin máis, pois podemos ir dialogando e falando sobre o cómic, Antón, se te parece. Moi ben. Temos unhas imágenes de apoio para ir vendo as diferentes imágenes do cómic. E me gustaría eso, que nos contaras un pouco como nace todo isto hace 40 anos. Sí, bueno, realmente a presenza hoxe do cómic e que é Esquizoide está moi relacionada, como decía Santi, coa propia mostra, con Caosmos. Caosmos, se reparades no relato que se establece na exposición, case a xeito de tótem, aparecen esas láminas de Esquizoide facendo repetidas, non, eses dous bloques, que teñen unha presenza simbólica importante, non? Todo isto naceu un pouco por intuicións e por aprendizaxe tamén de moitas cousas, porque unha exposición é algo efectivamente moi complexo, alo menos unha exposición das características de Caosmos, non? Que efectivamente levamos traballando 4 ou 5 anos, xa perdimos un pouco, pero ao final pagou a pena todo o esforzo, porque dun xeito como digamos aleatorio, pero do azar dun azar positivo, non? Porque ás veces o azar ten elementos negativos. Neste caso, a verdad que houve unha, deixando a pandemia aparte, non? Que nos non a convocamos a pesar do nome, sí que foi interesante para mí o reto que representaba, por un lado, o diálogo con un marco arquitectónico, un espazo tan potente, que penso que unha obra mestra, o edificio de Álvaro Siza, do CEGAC, non? Un dos mellores edificios dentro do movimento moderno da arquitectura, e o tempo con ese respeto pola tipoloxía vernácula que o caracteriza. Entón, establece un relato cunha proposta monográfica que dialogue con esas estancias, esa concepción do espazo, da luz, eses xogos dos volúmenes, resultaba, a verdad, que moi, moi, moi interesante, non? Pero o meu grande reto era, cando fai a suxestión Santiago, Santi, que di, non, tedes que partir na mostra dos anos 70. Entón, claro, eso supón enfrentar un percorrido de moitas décadas, non? Entón, aquí aparece, nese sentido, aparece Esquizoide, editado contra o ano 78, e que daquela, pois, tiña 21 anos ese ano, pero tendo en conta que un labor como este precisa de moito tempo, porque, claro, unha das cousas que sí que compre ver cando nos achegamos a un álbum gráfico, a un cómic, a un libro visual deste tipo, que hai moitas horas de traballo feito con moita teima, dun xeito moi obsesivo, non? Metódico, non?
Entón, está feito cando tiña 20 anos, non? E a verdad que penso que houve alguna tentativa previa fallida, pero aquí xa é un produto esquizoide que raro, porque, claro, é un produto moi experimental dentro das pautas do cómic da época. En ese sentido, sí que houve. Foi moi refractario o sistema, digamos, do cómic, o medio do cómic español, mesmo de revistas underground, de críticos significativos. En Galicia tamén tivo un éxito relativo, pero sí que hai unha cousa clara, non? Que eu cando acometo o proxecto este do cómic é porque tamén a referencia dese pioneiro da banda deseñada galega que foi o meu curmán, Raimundo Patiño, é un referente, non? O cómic Dúas viaxes de Raimundo é unha peza clave xunto con Xaquín Marín, non? Entón, eu partía desa experiencia moi avanzada e tamén do meu coñecemento das propias vanguardas históricas, o propio traballo artístico. Entón, a pretensión miña era facer, darlle ao cómic unha certa maioría de idade dentro do punto de vista das artes visuais, non? Eu pensaba que existía unha distancia moi grande entre os cómics de éxito, que eran moi bons, daquela, estou falando contra os anos 70, dende Francia, sobre todo, que onde había moita cultura, moito respeto pola banda deseñada, pois estaba Corben, Moebius, Druillet, eran referentes canónicos. A min interesábame, pero non me acababan de encher, non? Entón, a miña proposta era facer algo diferente, non? Diferente a proposta de Raimundo, valorando moitísimo ese fito, porque realmente unha peza de gran intensidade expresiva, xunto co home que falaba Begliota, non? E eu o que quería era aportar a miña perspectiva dentro duns grafismos, de esculcas, de investigacións, que un pouco todo este material fervente que estáis vendo aquí, non? As referencias así que eu atopaba un pouco máis perto da liña que a mí me interesaba sería a fluidez de Víctor Moscoso en algúns dos cómics paródicos de Moscoso, outro grupo, un grupo que se chamaba Bazooka en Francia, que eran adolescentes así rebeldes, e tamén era outro tipo de traballo, pero eu atopaba aí como unha certa sintonía, non? Entón, aquí eu que xogo en esquizoide ca sintaxe, ca estrutura das viñetas, cos códigos de comunicación visual propios do cómic, pero para leválo a outro nivel, introduciéndolle uns elementos subversivos ou de tensión, non? Tratábase de que a expresividade visual ocupara casi o 100%, a marxe de que existen algunhas palabras, algunhas frases, algún tipo de comunicación que, por outro lado, os personaxes capaces no cómic normalmente están como a nos, ose, non? Están como amordazados, non pola presenza dunha pandemia, senón pola dictadura e a imposibilidade, amordazados, non? Nun clima abafante de control ideolóxico, de podremia moral, e aí había como moitas cousas que decir, pero esas cousas que poderíamos decir eran subversivas en términos políticos e quedaban impugnadas do mesmo xeito que unha pintada exixindo liberdade na rúa, de seguido ficaba encriptada con uns manchóns, non? O libro reflicte. O balbordo, digamos, tamén da miña propia vida desordenada, adolescente, o rebubio que tiramos no obradoiro de traballo, pero cando aparecen figuras, poden ser figuras de víctimas, tamén na prensa, as células antifranquistas que de seguido estaban sendo detidos, pues, hai moitas rostros que proceden de prensa e manipulados, non? Son partículas visuais que tamén están buscando como unha certa expresión dinámica, non? Ás veces está perto do mundo dos dibuixos animados. Pero vemos que hai a compartimentación de viñetas, existen os chamados bocadillos, logo tamén outra das características de esquizoide é que non existe unha parte norte-sur da imaxe, non existe arriba-baixo, senón que poderían
estar, digamos, ubicados dun xeito heteróclito, o sea, dunha maneira totalmente libre, non? O sea, xogando con ese sistema de orde, que eu penso que un dos acertos que ten Esquizoide sería que temos un sistema, por lo tanto, temos a retícula, non? Que diría Rosalind Krauss, temos a retícula, temos un sistema de orde, unha xeometría, e logo imos aportar desorde a esa... O sea, que de algún xeito, as premisas que moven a mostra caosmos, esa interacción dialéctica, esa aliase contradictoria entre uns postulados, uns posicionamentos de orden, de deseño, de control, de racionalidade, hai outros elementos pulsionais, desorde, elementos máis misteriosos, máis arcaicos ou inconscientes, se queredes, non? Entón, esas cuestións a mí interesan moito, daquela máis aínda, que era antipsiquiatría. A posibilidade de que as marxes fique todo un mundo de imaginación creativa refugado pola sociedade administrada, polo mundo, digamos, do poder. Eu simpatizaba con eses posicionamentos libertarios ou de marxinais con relación á escena, a escena dominante, non? Antipsiquiatría, non é o mesmo falar agora de antipsiquiatría que daquela nos anos 70, cando era unha corriente importante que mesturaba elementos de Freud, elementos de Marx. Había aí ao longo dos anos 60, anos 70, e a década seguinte, 70, uns posicionamentos de outro mundo, digamos, alternativo, de resistencia fronte a ese ser humano unidimensional, do que falaba Marcuse, non? Entón, esta proposta miña vai nese sentido. Na propia conversa que mantuvimos outro día na editorial, falábamos destas cuestións, non? Falábamos do xermolo político, ideolóxico, que estaba aí lateseando detrás deste estudo material, digamos, bueno, as accións estas, que están tamén incorporadas no libro, que sería a novedade que ten o libro con relación a porque é unha edición facsimilar a Gas, esa foto, porque estas fotos que eran accións que nos facíamos, eu e máis Menchu, con accións como happenings privados, con fotos, con... Aquí está precisamente ca máscara que non é moi distinta a que podemos levar agora, non? Entón, isto nutre tamén ese desenvolvemento narrativo que está no cómic. Porque é un cómic abstracto, de acordo, pero os elementos que se están a xogar poden ser elementos perfectamente lesibles, e mesmo de álbums familiares de distinta orixe, non? Na estrutura de Esquizoide hai catro partes, non? Hai a parte onde vedes o colectivo de imaxe, aí aparece tamén, teníamos que falar algo disto, que era un grupo de Carlos Berride, Jorge Agra, Mechula Masemaiseu, que era un grupo de diseño gráfico, de intervención visual, e o libro está editado con ese selo, non? Pero o que vos quería decir é que hai no libro, hai, como podemos reparar a simple vista, partes moi diferenciadas. A primeira é esta, dos grandes manchas negras que fan esa compartimentación deses eidos, deses territorios, desas distintas viñetas, non? E logo xa pasamos nunha segunda parte a unha visión máis atmosférica, máis paisaxística, máis de horror vacui, onde todos os elementos están máis entremesturados, non? Ofrecendo unha imaxe da sociedade moderna, do mundo urbano, pero tamén por elementos orgánicos. Mesmo eu tiño unha teoría daquela alrededor da estética do refugallo, da estética do lixo, e un pouco existía tamén esa denuncia ecolóxica con relación ao planeta Terra convertido casi nunha especie de enorme, de gigantesco vertedoiro, non? E se seguimos no libro, pasamos xa a unha último desenvolvemento visual onde o material gráfico é un magma, pero que está como a rebulir e vai pasando dunha outra viñeta como se fose
un producto viscoso, un líquido, ¿no? Una gelatina visual, ¿no? Que también define de algún sitio este mundo da era, da imagen a que estamos a vivir también, donde todo fragmentario, todo simultáneo, y todo está acabando desenvolviendo muchos estratos, muchos niveles de percepción. Es una obra que aparentemente a mensaje está encriptada, hermética, pero sí que puede tener muchas análisis y podemos inscribirlo no mapa de contracultura dos años 70 en Galicia y en España, ¿no? De hecho, cuando antes Santi falaba de Reina Sofía, efectivamente, o de toda Reina, cuando decidió incorporar a colección permanente esta pieza, pienso que actuó una de las razones o material que toca sensible en términos psicológicos, en términos de políticos también, ¿no? Estivo en las poéticas de la democracia, estivo en distintas mostras que organizaron con material de la colección permanente, ¿no? Bueno, no deja de ser un éxito, digamos, desde el punto de vista, para mí personalmente, poder estar fándose gracias a Xavier y a Rubén de Fosfatina y de Editorial Elvira, que de nuevo teníamos esa posibilidad de darle nueva vida a Esquizoide. Los motivos de inquedanza no nos asocian en un mundo sin más que justificados. Y bueno, este berro de adolescente, este berro visual, digamos, de adolescente, sigue estando ahí. O que sí es cierto que hoy en día sea en sintonía con unas experimentaciones gráficas, con una cultura, digamos, en el mundo del cómic por parte de nuevas generaciones, que sea fan, pienso yo, que tampoco conozco muy bien a fondo ese mundo, que este producto que era heterodoxo, extraño, que era como una cosa de marcianos de aquella, hay cuatro décadas, hoy en día se ha pasado a ser algo claro, más, pero, más asimilable. Sí, supongo, Antón, que en ese momento, en el contexto de fai 40 años, o sea, quizá no sea nada igual tan novedoso, pero en aquel momento, fai 40 años, tenía que ser algo muy novedoso, no solo cómo nace Esquizoide, sino los elementos que incluye en el sentido de que se convierte pues, en un elemento de denuncia, de resistencia, de crítica, de anticultura. Esto elevado a 40 años atrás. Quiero decir que o se puede parecer algo muy normal o más doado de hacer, pero en aquel momento tuvo que ser algo, sobre todo porque además a tu edad en aquel momento era de 20 o 21 años, ¿no? Un contexto totalmente sí. Hostil para esto, ¿no? Porque supongo que a reacción a este cómic en aquel momento tampoco debe ser muy boa, ¿no? Sí. Yo consideraba, vamos, de hecho sigo considerando o oído cultural como un espacio de resistencia que tiene un poder simbólico enorme, por lo tanto tiene un poder muy grande, porque los símbolos tienen muchísimo poder. Y de aquella sí que aparecía como con esa voluntad, ¿no? de una chega a favor de la libertad. Por eso esa defensa mismo del azar, de desorden, porque orden ya teníamos de abondo. ¿Sabes? O sea, entonces, digo, coño, ya tenemos muchas estructuras de orden, de geometría coercitiva, ¿no? Entonces, un trabajo mío en ese sentido distinto. Pero sí que también son un tipo racional, o sea, quiero decir que estuve trabajando con esos dos, con distintos niveles. Por otro lado, de aquella, por ejemplo, un meu interlocutor estético era Jean de Buffet. Entonces, meto un catálogo de animales, minerales y vegetales de mi primera muestra en Vigo, como un folleto, y el cómic, envío yo a de Buffet. Y luego está la carta aquí, que en esta edición está. Entonces, claro, digamos que de algún sitio esa correspondencia con de Buffet compensa a incomprensión autóctona, ¿no? Claro, porque tengo aquí una carta donde asignado de Buffet dice o su dibujo vibrante así no sé qué, hostia, firmado, asignado de Buffet, ¿no? Es un éxito, pero también o que me gustaría que mirades no solo por este producto, sino por cualquier otro producto artístico y o esfuerzo de introversión, de trabajo calado, metódico, na procura de un objetivo, ¿no?
eso non é sinxelo, non é sinxelo nin os 20, nin os 30 anos, nin os 40, non? Pero, digamos, que esa... conseguir un clima, un ecosistema que permita que a xente traballe e teña oportunidades logo tamén de comunicación, porque claro, todos estes esforzos, ainda que é paradoxal dicir o término comunicación, eu digo agora desde a perspectiva miña, daquela a última palabra que a mí me interesaría sería comunicación, ¿no? Pero non deixa de ser un xeito de lanzar unha mensaxe, si queredes, encriptada nunha botella aí como que lanza como un náufrago, non? Pero sí que é interesante, para mí, a oportunidade está do museo e a oportunidade tamén da empatía, digamos, coas editoriais vosas, no sentido de poder sacar adiante produtos que aportan un xeito de ver o mundo e de ver a realidade distinto. O sea, ese factor de diferencia é o que podemos aportar os seres humanos á colectividade e, a fin de contas, é o que nos singulariza, non? Esa posibilidad de que mañá non vai ser como hoxe, non? Que se os autores o que van garantir que hai un espazo da imaginación, da fantasía, da territorios de liberdade creativa que, nun contexto que non se sea totalmente abafante, é posible que sigan existindo. A mí iso que me parece importantísimo, non? Claro, nese sentido, penso que Esquizoide, 40 anos despois, ti o comentabas antes, sigue sendo moi actual, pero que, ademais, quizá teña os mesmos obxectivos que tiña fai 40 anos. Sigue sendo algo non moi ortodoxo, non moi dentro do que estamos acostumbrados e que sigue denunciando, Antón. E que sigue estando en vigor 40 anos despois. É verdad que estamos a vivir unha situación difícil, con coronavirus, coa situación do mundo en xeral, non? Pero quero dicir que é un elemento contracultural e que, curiosamente, con ser contracultural, 40 anos despois sigue igual de vigente o mensaxe que querías mandar nese momento, non? Home, cando facemos o percorrido na mostra aquí en Caosmos, entramos tal, e logo chegamos a ese arquivo, non? O xa no que hai afora, que hai precisamente dous contedores de lixo e tamén os recortes da multitud de berro, non? Que unha paisaxe, que unha multitude e que un gran berro, non? Detrás está o paradigma do Guernica de Picasso, pero dentro vemos como condenados a morte, as parodias do ditador, non sei, os máis ou menos con aspecto grotesco do ditador. Ditador que, por certo, foi adelgazando nas moedas. Iso que prova a longa vida dunha ditadura, cando ves que na efixe, nunha década vai ocupando todo redondo e logo cada vez máis delgadinho, hasta aquí desaparece da escena. Que quería decirvos? Que o berro é como a categoría que se manifesta aí neses documentos, que hai algúns documentos, por aí non hai moitos, pero son os que chegan dabondo como para unha exposición. Unha exposición non pode estar cargada dun material aí polo miúdo, senón que hai materiais, ás veces, efémeros que están aí, pero que teñen a súa importancia. Por exemplo, un cómic que eu fago cos Rompente, con motivo das loitas das Con, eso está aí, non? Está aí, e a estrutura do cómic, que estaría nunha mensaxe máis propia do mundo dos pasquines políticos, pero a estrutura é a mesma do Esquizoide, está aí nunha das vitrinas. E Esquizoide, co que dialoga precisamente, é con esa primeira parte da exposición que está aí na transición, esa estancia de transición entre a sala, o andar superior, e logo, cando baixamos cara ao soto, non? Aí, a xenerosidade, digamos, do espazo permite facer esa secuencia narrativa, ese relato que toda a exposición configura, pero aí temos unha estancia con vitrinas, con libros, con documentos, con algúns traballos de Xavier Soane, de a xente de Rompente, aí estamos xa dialogando nunha dimensión social, porque eu penso que, a marxe de que unha obra se xa produto dun autor concreto, está reflectindo todo o contexto da época. Sempre toda obra é transpersoal, non?
Entón, o que sí penso que se pode notar a través desa mostra e das actividades expandidas, digamos, ou colaterais ou complementarias, é que é posible a reconstrucción simbólica dunha determinada escena cultural a través duns paradigmas, non? Duns vectores. Non? Esquizoide é un vector dunha opción, digamos, rebelde, heterodoxa, marxinal tamén, si queredes poñer aí, pero ubicada nas marxes, pero dunha cotidianidade viva, non? Dunha xeración que buscaba outros xeitos de expresión. Non? Eu gusto moito de Walter Benjamin cando fala das xeracións, que cada xeración ten unha pequena provisión de utopía. Non? Igual que cada xeración ten unha visión distinta do tempo ou unha relación distinta coa morte. Non? Pero a mí esa idea de que cada xeración trae unha posibilidad de utopía, non? Eso, el día entrega unha fórmula moi modesta, non? Unha pequena, non recordo ahora con precisión, pero a idea é esa, non? Cada xeración trae nas mans un paquete de utopía, digamos, un anaco de utopía, eso é importante porque normalmente vai acompañado tamén de tertulias, faladoiros, risos compartidos, e a mí eso parece fundamental, que a creatividade está sempre asociada a ese labor xeracional de pequenos grupos de amigos que, e aquí tamén, de algún xeito, tiñamos, este é un produto, digamos, personal ou feito en colaboración con Menchu, pero tamén está os amigos estes que vos dicía antes do colectivo de Mase, estaría Loia, onde estaba Lois Pereiro, Manolo Rivas, Josito Pereiro, estarían logo os tres tristes tigres de Rompente en Vigo, Antón Reixa, Manolo Romón, Alberto Avendaño e outros amigos, non? Que non necesitan. Pero agora, por lanzar así simplemente, Uxa Besoane, que vai estar tamén aquí, pero podían ser outros moitos nomes que sí que poden reflectir unha escena de grupo, ao máis que a palabra grupo non é a que define, sino unha escena nun momento da modernidade cultural galega, pois despois da inflexión que representou precisamente o esforzo de Raimundo Patiño, Méndez Ferrín, o grupo Brais Pinto, pois logo hai, que iso aconteceu cara contra os anos 50 do pasado século, e logo é certo que no remate, no último tramo de século, a partir desas expectativas, desas subsistións, deses esforzos dos anos 70, logo cando estou pase anos 80 ese fermento de creatividade define tamén unhas características de época alrededor do que chamaríamos a modernidade cultural en Galicia, esa posibilidade de que unha sociedade teña unha reinvención, por lo tanto, posibilidades de futuro, non? Ainda que sea un futuro ou un hermético, ainda que a radiografía se sea un pouco incómoda, non? Perturbadora, non? Sería un pouco... Sí, mira, Antón, hai unha cousa que é verdade que o cómic esquizoide que na exposición está de algún xeito no principio como un eixo no centro é tamén un arquivo de ideas, de formas, está presente de algún xeito o letrismo, aquí vemos de feito eses fondos, está tamén presente en certa maneira esa idea do pattern painting deses anos, están presentes as formas de un xeito biolóxico entre o pop, esa especie de nova figuración que comenzaba tamén neses anos 70, está a caricatura, está esas distorsións que provenían do surrealismo e que se adaptaban a un contexto que era máis pop. É posible tamén aquí, nestas viñetas, poder recoñecer elementos, formas, incluso cores, intuir cores que, claro, preto é branco, pero podemos intuir cores que están presentes
nas obras, nas túas obras dos anos 70, ¿no? Sí, sí. Que están feitas un pouco utilizando unha técnica ou unha metodoloxía visual de collage, de papel xa impreso, papel novo, refeito. De algún xeito, o cómic é unha condensación, é un almanaque onde están moitas das posibilidades que despois sí, sí. Toman un camiño propio, ¿no? Sí, claro, sí, sí. Que daquela, o que aparecía, a mí interesaba moitísimo, por exemplo, a música, pero bueno, ese é un capítulo que queda, e aparte quedaría en todo caso como fondo imaginario, fondo sonoro, pero sí que estaba a fotografía, que nos interesaba moitísimo, o dibuixo, a pintura, a escrita, máis ou menos escrita automática, escrita moi cargada de imaxes, moi simbolista e moi tola, non? Pero reparemos foto, dibuixo, de algún xeito, a fotografía, a imaxe procedente do registro fotográfico, foto queimada, foto moi contrastada, dibuixo de liña, se atemos esa sintonía, digamos, esa proximidade co letrismo, que é un dato importante que comenta Santi, tamén co situacionismo, que sería a última gran vanguarda europea e que ten unha estrategia moi boa que eu admirei sempre moitos situacionistas, era que chamaban de tournement, non? Que a posibilidade de fronte a un cómic aparentemente ou unha imaxe procedente da publicidade, darlle volta con unha mensaxe perturbadora. O sea, como lanzar a orixe algo que venda a estética do consumo que ti lanzas con unha mensaxe totalmente procaz ou... Logo está, que tamén é un reto interesante, que comenta unha suxestión interesante a de Santi, que isto podemos imaginar a cores. E claro, esas cores van coincidir tamén, de algún xeito, con algunha das pezas de abaixo. Sería unha gama pop, unha gama excitada, non? Esa sería a versión cromática paralela a este traballo, non? Serían cores planas, a técnica podría ser a serigrafía, que era unha técnica casi fetichista coa que traballábamos daquela, non? Pero si ese serían os elementos un pouco de moitos camiños, poesía, imaxes de dibuixo, fotografías en laboratorios que nos mesmos controlábamos o proceso da intensidade, viraxes e outras moitas cousas. Todo ese material, por suposto, todo o tema tamén político, da tensión, todo iso mesturado sai un produto máis ou menos explosivo, non? Sería ese... Pero sí que sai con unha orientación buscando uns objetivos, non? Que iso sí que... Eso, a mí me chama máis atención que están delimitados os objetivos, non? Antes de comenzar, dende a primeira viñeta ata a última, en cada unha das... Por exemplo, isto procedería de ese dato, de ese registro fotográfico, ou cotidián, non? Non sei por que o cuarto de baño tiña moita importancia, pero sí que está presente, pero están fotos na praia e aí saen os meus irmãos, a miña avoa, que se saen por aí así de pequenos, saímos un pouco todos. Estes cubos, contedores de caucho negro de lixo, están tamén abaixo. Están abaixo como unha presenza aí que é un pouco irónica, ¿no? Porque parecen como flores case, pero en realidad é basura. Isto, pois, era a militante do FRAP. Esa persoa que está aí como... Está, non sei se precisamente unha imaxe dunha miña avoa. Quer dizer que unha caixa, un contedor, como pode ser un cómic, un libro, sempre actúa aí como un recinto de resonancias, non? Onde están as cousas que máis te interesan que tes, e que, como si nun cofre guardamos, non? Eses pequenos tesouros que todos podemos ter de tipo fetichista, de cousas que nos gustan, autorretratos, sempre ca fociñeira esta, ¿no? Sempre coa... Sí, unha casualidade, ¿no? Esa, sí, é outra casualidade, sí, sí. Realmente agora ten unha actualidade sí, nova, sí, sí, ¿no? Sí, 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 sí. O premonitoria. Sí, sobre todo cando vemos fotos, porque era exactamente isto mesmo, ¿no? Isto é o que temos así aquí, así era o mesmo, exactamente. Sí, sí, comentábamos fai un momento, sí. ¿No? Que algo feito fai claro. 40 anos e que ahora atopemos un montón e cada vez, decía eu antes, ¿no? Que cada vez que volves a meterte no cómic,
pues vuelves a topar elementos que os estarían totalmente de actualidad, o sea, totalmente... Sí, porque esa sensación como de que el mundo está sometido a una desorden, a una turbulencia, está muy clara, ¿eh? Yo, de hecho, otro día, no sé si en una red social, tendré una notiña que era estructuras disipativas. Porque non hai moito lendo, a mí interesa moito teoría dos sistemas, porque das poucas cousas que penso que poden explicar o noso mundo. Teoría dos sistemas, non? En sociología. Pero, con relación á física moderna, hai o que chaman estructuras disipativas, non? Entón, dicen, isto é a característica deste traballo, porque tes estructuras, pero tes tamén elementos contradictorios. E, por outro lado, estructuras disipativas, por moito que ese sea un término científico, un oxímono de cuidado. O sea, que é outro como caosmos, non? Decir estructuras disipativas é como falar do caosmos. Unha cousa, como foi a primeira edición? Tiña a estructura de álbum? É idéntica, esta sería... O sea, si agora tuviéramos aquí primeira edición esta, non hai son isto é facsimilar, digamos. Sí. A única incorporación é isto de aquí. Este pequeno apuntamento que facemos como aceito de epílogo e a foto. A foto esta. Que foi unha decisión da editorial, digamos, vamos, en colaboración, e que penso que con bo tino, con bo criterio. Sí, sí. Pero que é isto? Isto, igual, o mesmo tamaño, o papel, todo, agora fixese unha edición. De feito, si tuviéramos agora elemento de comparación, prácticamente... Sí, prácticamente serían iguales, pero sí. Tamén, eso é moi a propósito, quero dicir, sí. O que saliu fai 40 anos era o que agora teña o valor con ser tan actual como é, pero teña que ser o máis parecido, o máis fiel o que naceu fai 40 anos, porque senón non teria sentido. E a mesma portada, a mesma contraportada, a mesma letra, as mesmas guardas estas azuis, con o mesmo papel rosa. Si aquí hai, por exemplo, erros no galego daquela que era un pouco chafalleiro, pois aquí están os erros, ¿no? Porque é tal cual, non? O sea, ou isto mesmo, esquizofrenia, esquizoide. Eu ainda recordo cando chamei a miña nai, que eu estaba maior, mira aí un dicionario na librería, dime esquizoide, preocupadísima. Quedou a miña nai preocupadísima, porque eu non tiña man un dicionario e buscaba unha definición objetiva de... E logo eso, que representa que Dibifet respostara con esa especie de chiscadela, non? De complicidade, non? Hombre, representa que a partir de aquela eu recibín os libros, os catálogos de l'Art Brut, de Lausanne, e pasou este libro ao especial de pasou ao Museo de Lausanne de l'Art Brut, onde Jean Dibifet, seguindo postulados efectivamente de Breton e dos surrealistas, non? Foi dándolle cabida a toda esa fervenza que están nas marxes e que aparecen creadores con gran vitalidade fora dos medios previsibles, digamos, académicos e demás. O grupo, o colectivo de Imaxe, como funcionaba aí? Eles eran... Tiñades contactos, sí, con outros grupos en Barcelona ou en Madrid? Sí. Intercambios... O colectivo funcionaba, sobre todo, como resposta profesional, podríamos decir, ainda que o dos pagamentos era outra cousa, non? Porque sempre traballabas no mundo cultural moi precario, non? Pero nos respostábamos a convocatorias, un cartaz, colaborábamos nunha editorial que aportaba un libro, a Gara Máis Berride facían tamén pola súa conta fotomontaxes, mostras individuais. Sobre todo era un traballo, como se pode decir, metódico, por vez primeira na miña vida de ver unha papeleira onde unha cousa que de algún xeito pois refugábamos para unha papeleira, non? Sistemas de orde, non? Entón eu aprendín eso de Carlos Berride, un meu amigo arquitecto que se amorreu, Jorge Agra, ele é do mundo do interiorismo, pero era moito máis metódico,
nos, eu máis mencho, pois, moito máis desordenados, o taller do Obradoiro da Pintura máis desordenado. Curiosamente, que mencho tamén tiña unha mesa de dibuxo destas, bueno, a mesa de dibuxo como de arquitecto. Sí, eu penso que este libro está tamén relacionado con esa mesa de dibuxo. O sea, as posibilidades que dá... Bueno, penso que Meche se explicou ben. Efectivamente, animais, mirais, vegetais... No, pero podes retomar o discurso de ese momento? Sí, sí, sí. O que comenta ela, eu penso que con precisión, ¿no? De situar a esquizoide en o libro en relación ca mostra. A mostra sería animais, mirais, vegetais, ¿no? En colaboración con Enrique Macías, un músico que facía música, un amigo músico que facía música electroacústica, e con Antón Reixa, que elaborou un poema que era A desfeita da collona e dalle, que era o era a música de Enrique Cariátides e o poema de Antón Reixa. O sea, xa daquela tamén animais mirais vegetais nace tamén como un produto de colaboración, porque está presente todo eso que dís, as accións pictóricas, pero tamén as accións como performance e o documento que quedaba desas accións nas fotos, que logo manipulábamos a cor. Algo dese material aparece reflectido, nutrindo aquí o libro, non? Efectivamente, aí hai logo exposicións, hai mesmo prohibicións. Recordo unha homenaxe que lle fixéramos na Praza da Princesa en Vigo ao guerrilleiro antifranquista Foucellas, que foi, bueno, quixeron retirala. Nos consideramos que era un atentado á liberdade de expresión se retiraban o Foucellas da exposición. E a verdade é que conseguimos que se mantuvera ata o último día da exposición. Conseguimos algo increíble ese día, que era que ia ser a inauguración oficial. Non houve inauguración oficial, pero estaban os canapés, estaba todo ali, e o Foucellas pendurado, un Foucellas pop, así con moita cor, ¿no? Sacado dun libro da Garda Civil. Foucellas, que un guerrilleiro comunista, antifranquista, que foi executado en Garrotevil na cadea da Coruña, ¿no? Entón, que sucede? Que alrededor desas actividades de colaboración, de debate, de tertulias, vai aparecendo un xeito de expresión. E nos seguíamos, de algún xeito, a idea do Laboratorio de Formas de Luis Xan e de Xa Díaz Pardo. Procurábamos nunhas formas vinculadas a unha identidade, imos dicir, galega, non? O sea, éramos un grupo bastante radicalizado, pero, sobre todo, non só en ese sentido político, sino que tiñamos un compromiso grande con relación a un vocabulario de formas que nos considerábamos que estaban
vinculadas a un territorio antropológico con una gran fertilidad de no ido cultural, ¿no? Por cierto, de algún sitio eso luego sigue vivo, trasladamos eso a Atlántica, ¿no? También, sobre todo, no estúpido inicial de Atlántica, porque a mí recuerdo muchos galeristas de Alemania tal, que decían, pero esto dónde sale, qué tipo de cultura bosa, tal. Mismo Dan Cameron, que falaban los gallegos, ¿sabes? Así como si fuese un núcleo creativo definido. ¿Cómo? Sí. Entonces ahí está, okay. Pero vamos, me he hecho expresión, no. Ven, sí que podríamos, pero vamos, tampoco hay, no da, falando tampoco podemos explicarlo todo, ¿no? Porque si a Voltaire decía, decirlo todo, yo segredo do aburrimento, ¿no? Que es una cosa que no podemos, pero sí que están los, ese posicionamiento vanguardista, está una dinámica de grupo, hay una propuesta que se incorpora ahí, establece un. En un país pequeño como el nuestro, en un mundo cativo como es o la banda diseñada en Galicia, pues esta aportación, la gran aportación de Raimundo, otros, y luego ven esta pieza, claro. Por eso que ando ahora din, esto es una pieza pionera, sí, en cierto sitio, lo único que hay que reconocer es que pasaron 4 décadas, que a mí parece una burrada también, ¿eh? O sea, que parece increíble, ¿no? Que pasara. Pero importante eso, que hacer propuestas que tengan una cierta pegada y que deisen algunos vectores así todo de paradigma. No sé si algún de vos quiere comentar cualquier cosa, será bienvenida. Sería necesario utilizar el micrófono, aunque hay limitaciones. Aquí a ventaja así más ese que este fondo, así, en de que se sea. A 8 o así, arbitrario, van pasando las páginas y bueno, te des una idea un poco de lo que representa esta fervenza gráfica, esta especie de magma visual, ¿no? Pues aquí como va ahí, bueno, aquí hay continuidades, ¿no? Aquí un truco, sí, efectivamente, aquí hay continuidades en toda estructura muy ornamental, pero aquí también vemos cómo va pasando. Unas viñetas que pueden ser paisajísticas o de. Sí, esas son técnicas también de manga. Son técnicas, ese paso de viñeta a viñeta, son técnicas que utilizó Hugo Manga, sí, o manga japonés, sí. Que de algún xeito también estaba en ese momento. Sí. Ti comentabas esos grupos, o grupo Bazoca, o francés Bazoca, sí. Donde estaba, de algún xeito también, Kiki Picasso, ¿no? Que era este ilustrador, dibujante, que utilizaba también esos recursos sí. gráficos con moitas cores. Después, una cosa más, es verdad que hay, no cómica, y está o amarelo, ¿no? Aparece sí, o amarelo, sí. Na portada. Sí. Hay una tensión también de color, ainda que no esté ya en la parte aquí, interior. Después aquí también, no. No interior entre o rosa este o azul, ¿no? Sí. A portada también son 3 cores, o sea, o negro, da línea e do título, o azul y amarelo, sí. Sí, sí. Pero luego tenía importancia este xogo de. Este xogo da cor e as texturas, as texturas visuais, ¿no? Esta especie de chuvia, isto está tamén moi presente no libro, ¿no? Una cousa, desde o vosso grupo, tiveches alguna relación ou contacto, colaboración con os grupos tipo Ajo Blanco ou outras publicacións que estaban naqueles momentos? Bueno, o grupo e os membros do grupo, por exemplo, recordo que Carlos e Jorge tuveron relación con Alberto Corazón, por exemplo, ¿no? Que Alberto pues levaba xa moito tempo no diseño gráfico facendo cousas. Sí, eu, a miña experiencia con relación, por exemplo, a Star, non sei a Jo Blanco, pero a Star
sacou unha reseña do esquizoide, onde decía que retaba a alguén que fose quen de ler o libro sin marearse durante unhas cuantas páxinas, decía. Retamos a alguén que, o sea, era como... O sea, o título está posto de maravilla, porque realmente isto non hai... Fixeron como un comentario así irónico, pero non encaixaba tampouco, digamos, non... Era un produto demasiado artístico, digamos, para o medio, non? Que era máis político, non? Máis ideolóxico, e cunhas pautas, pero cunhos códigos de... Isto apartábase tamén do... Mesmo que tamén unha reflexión, non digo, dentro do propio medio contracultural, coño, tamén queda como fora, non? Era tamén todos os elementos de reflexión, non? Sí, que... É que se está grabando e se non falas aquí... Boa tarde a todas e a todos. Antón, eu sei que a pregunta é difícil, pero a min interesa un aspecto que comentaches. Bueno, a min o cómic, a obra, vista dende agora, pareceme moi artodiana, fíxate. Non cos debuxos de Artaud ou ca obra plástica de Artaud, pero estaba pensando na equivalencia poético-visual. Perdón por esta pedantería, ¿no? Pero sí que me parece unha obra moi artodiana, fíxate. Eu penso que, o sea, quería preguntar, xe sei que é a pregunta difícil, que afondaras un pouco no tema do automatismo. Do automatismo que eu intuo, non? Que ti comentaches. Non sei, preguntándoche de algún xeito, como, sei que é difícil, porque hai 40 anos disto, non? Pero como te lembras ti a ti mesmo nesas noites ou neses días daquel entón, non? Daquela. Como, non sei, porque obviamente a obra é por unha banda moi hermética, non? Pero por outra é tremendamente expresiva, non? Dende ese, non sei se hermetismo, eu máis ben penso dende esa sorte de o dise automatismo, non? Do que ti mesmo falaches. Sí, grazas, Xoan. Pois mira, home, alusión a Artaud, unha alusión sempre forma parte da galería, da miña galería de devotos, non? Así de... E se pensamos en Antonín Artaud, pensamos tamén nesa necesidade de expresión como desbordante e tamén os atrancos e mesmo a impotencia que casi como digamos o paradigma do seu xeito de expresión, non? E da súa aferente autenticidade, non? Pero con relación ao cómic en concreto e a forma, sí que pode haber algo febril no desenvolvemento dese traballo e algo como que te obriga a facer eso. Estás esclavizado durante un tempo ata que sacas o material, non? Eso sí que é certo que forma parte un pouco desa obsesión pero que pode pasar con esquizoide ou con outro proxecto que te metes aí a tope que estás obrigado a facelo, ainda que estás deixando a vida ali, pero que sucede que é intemporal ese momento de traballo. É un traballo como onde o tempo non existe, por iso podes perder a noción do tempo, e logo sí que convocas ao inconsciente, non? Porque, nese sentido, sí que compre salientar que ese recurso da chamada escrita automática é unha forma de convocar ao outro lado das cousas, o inconsciente, ou de darlle unha volta, unha nova vida á realidade, darlle intensidade, digamos, a eso. Eu sempre fui moi respetuoso con relación
a esos procedimientos, ¿no? O sea, tampoco nunca lo digo de sitio explícito, pero yo siempre trabajo muy a carón da tensión que puede ser a velocidad en la escrita para dejar fuera a razón visiente. O sea, no sé bien cómo funcionan esas cosas, pero sería como que un magma pulsional va desenvolviendo su percorrido, pero casi de seguido, ¿no? Un poco como la historia de la línea o la historia del trazo, ¿no? Empezamos a hablar de una palabra, luego le va a otra. Todo eso sí que es un proceso racional, pero un proceso racional de otro tipo, de otro estrato. Entonces siempre estamos a hablar de ampliación de la conciencia de algún sitio, ¿no? En ese sentido sí que simpatizo mucho, como tú bien sabes, con que puede ser o surrealismo determinados recursos, ¿no? Determinados registros para un poco fusir de esa orden, de ese control, ¿no? Pienso que estamos en una sociedad administrada, esa razón al cuadrado, esa razón que solo atende a fin, esa razón instrumental está, sobre todo ahora, con alianza, con técnica, ¿no? Eso ejerce un dominio pavoroso en el ser humano, menos que incompatible con el planeta Terra, pero también con seres humanos, ¿no? Con la vida humana en el planeta, ¿no? No solo con la naturaleza, sino con la naturaleza humana que somos, ¿no? Entonces ahí pienso que el romanticismo es el laboratorio de la modernidad, el simbolismo, todo eso, y luego el surrealismo y las grandes explosiones de las vanguardias históricas hicieron ahí distintas cotas, están ahí, yo pienso que eso es el percorrido, ¿no? Igual que ahora, igual antes hablábamos de letrismo, situacionismo, fluxus, nos cuando estábamos mandando arte por correo las cosas nuestras y tal, era con siente de fluxus, o con Ulises Carrión, o con eran los nuestros correspondientes, ¿no? Entonces, Eduardo, igual que en Vigo acabamos siendo amigos los mozos, digamos, que teníamos intereses culturales, también, efectivamente, no mundo, esa pregunta también de Santi era, pero con relación a escrita automática y un sistema a chamada, porque yo pienso que tiene que haber otras definiciones mayores para escrita automática, porque automática no es la palabra, porque no es nada automática, es simplemente incontrolada, es intemporal, es algo que busca otra dimensión. Yo pienso que una dimensión como la aceleración beatnik, cuando ves una conversa con algunos de los grandes de la aceleración beatnik, ves que lo que estaban buscando eran nuevos estados de conciencia, ¿no? Pero aquí, antes hay un nombre de Carlos Oroza, que es nuestro gran chamán, ¿no? Sí. Carlos. Entonces, como ahora mismo vais a ir otro libro en el vida de Carlos, como no pensar, ¿no? Carlos, ¿cómo podemos separar, por ejemplo, a Oroza de todo ese magma tan potente de creatividad indómita, ¿no? Rebelde, de la vanguardia auténtica, ¿no? No da acomodaticia dentro de la industria cultural, no, da los auténticos creadores vivos, da las vibraciones buscando nuevos espacios, nuevas realidades, ¿no? Hay Igual peco de pesimista, pero la pregunta no tiene nada que ver con la anterior. Yo trabajo en un ámbito social, tengo alumnos y alumnas de prácticas de 18 a 23 años, con estudios, vamos a decirlos así, porque son de ciclos de universidad. Un ejercicio que fago con ellos en la miña pequeña, muy pequeña, colección de novelas gráficas de tipo social, facerles leer alguna de las que eu teño, o ámbito, o sea, as que eu teño son de temas de saúde, como VIH, hasta temas de tema de feminismo y otras cosas. E o que me atopo, sorpresivamente, o descoñecemento de que a novela gráfica
tamén aporta este tipo de cuestións é a falta de afecto cara a ese. Entón, cando fai nada, falamos, se tocou o tema, se dixo o tema de que é contra a cultura, me pregunto, nunhas cidades tan a priori revulsivas como estas, é contra a cultura ou cultura duns poucos? Esa pregunta que vos quero deixar. Non entendín o final da pregunta. É contra a cultura? Ah. Sí, bueno. Sí, é que non sei se entendín ben o alcance da pregunta, sabes? Non sei se entendín ben. Non sei se Santi queres comentar algo con relación a pregunta, pero sí, un pouco, eso sempre está presente, claro. Quero dicir, o tema da cultura, da arte e do acceso e das de si chega a xente, chega a determinados grupos sociais, se eso está aí sempre presente, sempre vivo, desgraciadamente non figura doado rachar con esos compartimentos estancos, non? Porque a cultura aparece aí como un capital simbólico, claro, efectivamente moi vinculado a todos os esquemas de dominación, non? Lóxicamente, claro, sí, entón é moi difícil. Eu sempre pensaba, por exemplo, a partir deses anos, pensei sempre que íamos cara a un mundo máis aberto, máis democrático, onde o acceso aos bens culturais tenían que ser case como de dereito universal, non? Eu sempre, de feito, en algúns debates, etc., cando falamos do ensino da sanidade, penso que aí compre poñer este outro dereito á cultura, non? Como un elemento tamén democrático. Non? Entón, pero claro, non deixe de ser un pouco utópico tamén pensar nese acceso democrático á cultura, eses dereitos culturais universais, si vemos como outros dereitos aínda non están consolidados ou están nunha situación complexa, non? Entón, a mí, por exemplo, sinceramente, a veces o digo, isto é unha situación moito máis difícil que cando o franquismo, porque aquilo era, a fin de contas, unha dictadura nun país, non? Pero isto é moi serio, non? Claro. Entón, esa resposta á tua pregunta non pode ter resposta aquí, senón que sería se conseguimos xerar un ecosistema social un pouco máis liberado entre todos e a partir do esforzo que poda facer cada quen, ¿no? Pero non é doada porque, claro, é moi complexo realmente, ¿no? Pero sí que penso que teníamos que avanzar. Eu era máis optimista hai anos porque pensaba que íamos avanzando, pero agora hai elementos de desigualdade social e de... Pero claro, si a xente, que se hai unha oferta nunha galería de arte ou aquí mesmo, gratis, de balde, non hai unha fronteira económica visible, pero sí que sabemos que hai unha fenda simbólica que impide dar ese paso, ¿no? Entón, ese problema do ensino, que teria que haber unha gran interacción entre ensino, pedagogía, museos de arte, que existe, porque casi todos os museos que eu coñezo fan tamén obradoiros para nenos, fan como froito, digamos, desa interacción, ao longo do tempo, dun traballo casi dunha xeración ou de varias, poderíamos pensar nunha escena mellor, claro, senón efectivamente os produtos e as propias experiencias das vanguardas artísticas ou da cultura pasa a ser como dunha minoría, dunha élite, non? Un pouco unha boutade que había por aí era a arte pertence a todos, pero só unha élite o sabe, non? Entón, a pregunta que me faría é por que razón xente do común dun barrio non dá o paso de entrar aí a unha galería de arte
ou a unha librería, a Remesier, dos... Eu atopo que é un problema un poquinho máis complexo no sentido, no senso que non é unha cuestión de ensino, non é unha cuestión de só de clase social, de poder adquisitivo, sino que é unha cuestión de valores. Os valores da sociedade mudaron moi profundamente ao longo dos anos 80, eses proxectos de emancipación que tiñan a cultura como punta de lanza, e que foron proxectos entre os 60 e os 70 que tiñan tamén un trasfondo ideolóxico e, polo tanto, contracultural, en o senso que eran contra a cultura dominante, era un proxecto de revisión da cultura para facela, facer tamén a sociedade moito máis democrática e, sobre todo, máis aberta a novas versións e novas narrativas. Eso quebrase despois e imponse unos valores de enriquecimento rápido, de modelos que son, non son os modelos do traballo, do estudo, do esforzo, sino do pelotazo, da ganancia inmediata, de chegar antes que nadie. É dicir, esa mudanza de valores é decisiva a través, además, das televisións. Eses aspectos, polo tanto, é unha cuestión moito máis complexa na que a cultura queda, de algún xeito, relegada porque non serve para o enriquecimento rápido. ¿Cuáles son os valores? Os valores é o deporte, porque pode convertir a un neno en un gran futbolista, o estamos vendo os fenómenos Messi, estes xovens que van sempre co pai, o pai e o administrador, ese o... Bueno, son valores. Son valores onde se primou o enriquecimento, e sobre todo o enriquecimento para ter cousas en lugar de ter preparación. Ese é un pouco a gran mudanza, ¿no? E a quebra deses movimentos onde está esquizoide. Esquizoide está nese contexto de contracultura dos anos 60 e 70, ¿no? A tu pueblo, pero bueno, de aquí iríamos hacia precisamente esa discusión sobre o ensino, que efectivamente é clave, porque o ensino non está concentrado sobre o desarrollo das capacidades do alumno, ou do neno, ou do xoven, do adolescente, sino que está pensado para unha formación que teña primeiro un traballo, un posto de traballo, e despois que ese posto de traballo permita gañar moito dinheiro. É que non é a formación da persoa, sino a formación dunha metodoloxía de enriquecemento económico, crematístico, para ter obxectos, para ter cousas, ¿no? Como emblemas, que convertense en emblemas. Bueno, espero que contestamos entre os dous a estas inquedanzas. Atopo que, en realidad, temos que pechar aquí. Tamén está a venda na librería do CEGAC, o cómic. Bueno, agradecervos a presenza e, sobre todo, tamén a participación. Moitas grazas, Antón, moitas grazas tamén para a editorial, para Xurxo. Bueno, os esperamos o próximo día 2 de outubro con Alberto Ruiz Samaniego, Antón Patiño e Maiseu. Moitas grazas.